Vou a contar un chiste. Un home di a outro: merquei un reloxo. O outro pregúntalle: e que marca? Pois agora, que vai marcar? Este é o meu chiste. Que lle di un espagueti a outro? O corpo pide salsa! Era Xaimito que dixo ao seu pai: Pai, pai, que me vas regalar cando eu teña 18 anos? E dixo ao seu pai: Xaimito, ves aquel coche vermello dali? E dixo Xaimito: Sí! E dixo o seu pai: Pois unha camiseta da mesma cor. Un galego dille a outro: merquei un reloxo. Outro pregúntalle: que marca? Pois agora. Dille a mestra a Jaimito: Jaimito, se teño 7 mazáns nunha man e 9 na outra, que teño unhas mans enormes. Que lle din un pitiño a outro pitiño? Nin pío. Mira, nai, son Pat!